Eu son Moraima. Eu son Sofía. Eu son Bela Bailarina. E polo Día da Paz imos cantar unha canción Chamada O Día da Paz. A amizade é moi valiosa, tela que apreciar. Cantar esta canción no teu corazón vai te alegrar. O ánimo e a felicidade son moi necesarias e con respecto todo é perfecto. O Día da Paz, o Día da Paz. Unha bomba branca, estrelas pintadas e cores dunha mancha. Todo é alegría neste día. A empatía significa ciudadanía. O amor cura a dor. O Día da Paz, o Día da Paz. A solidariedade axuda aínda que a persoa sexa muda. A armonía provoca as persoas sonría. Sempre paciencia e nunca violencia. A liberdade é a túa habilidade. O Día da